apenas dos sencillos para regalar de broma, algún aceite con sabor, pero vamos, nese sentido, a verdade, bastante pouco. Por iso digo que a cultura sexual que hai pola zona, ao parecer, é bastante escasa, porque tampouco son artilugios moi desarrollados ni nada, é do máis normaliño que hai, moi sencilliño, pero non... E son moi caros estes artigos? Os que eu traio, os que teño normalmente en tienda, xa digo, traio dos máis económicos, unha porque non se venden precisamente os caros, e outra porque, claro, se traes os caros e resulta que despois non os vendes, pois quedas ti aí tangado. Entón, eses, o que fago é, se alguén os quere, pois se lle piden. Por iso non hai problema, eu podo conseguir todo tipo de artículos que teñan que ver con sex shop, tanto de xoguetes sexuales como de calquer outro artículo. Pero, bueno, esos así máis caros, evidentemente, os xogos, por exemplo, para parexas e grupos, pois son máis caros, entón eso baixo o pedido porque... Que tipos de xogos son os que máis gustan? Bueno, os xogos, a verdade, a xente tampouco é, digamos, moi aberta a hora de preguntarche, de falarche do que lle gustaría ou así, pero, bueno, os xogos, evidentemente, de striptease, como o strip poker e as cartas e así, e as posturas do Kama Sutra, as cousas, pois, parece que sí que gustan, non sei se gustan polo tema do cachondeo nada máis, para botar unhas risas, ou realmente despois para xogar con eles, pero, bueno, é do que máis se demanda en principio. Na súa tenda tamén hai, o sea, películas, por exemplo, as cabinas, este tipo de cousas que se poden atopar noutros sex shops? Non, eu, de feito, as cabinas, por exemplo, é algo que, como teño unha tienda pequeniña, xa non me daría para poñelas, necesitaría unha tienda máis grande. É algo que teño en mente de cara a un futuro se isto realmente funciona. Pero claro, se te metes nun empeño moi grande e despois resulta que non funciona, tampouco é moito plan, iso creo que entende calquera. Pero despois as películas tampouco trouxen, polo feito de que co pirateo e que hoxe en día case todo o mundo ten internet na casa e tal, pois tampouco lle vexo moito futuro, porque ter que pagar ao mellor 25 euros por unha película, cando ao mellor vas ao Tom Manta por aí e por 25 compras 5, pois como que o negocio está un pouco difícil aí. Daquela velle pouco futuro as cabinas en Carballo ou pensa que, bueno, é algo que realmente poderá funcionar co tempo? As cabinas pode ser que sí funcionen. A cabina é algo máis íntimo, máis personal, con a cabina pequena na que estás ti ou a túa parexa, o sea, como moito estades dous, vendo o determinado tipo de película que vos gusta, e, bueno, como é máis recollido, máis íntimo, sí que pode funcionar. De feito, noutros sitios está funcionando bastante ben. Pero, por exemplo, o tema das películas, xa te digo, por o tema do pirateo sobre todo, non lle vexo realmente moito futuro. De feito, o porno está pasando, a línea general está pasando momentos un pouco malos por eso. Bueno, en líneas xerais, cal é o tipo de cliente? O sea, é máis mulleres, homes, xente, mozos? Máis ben mulleres que andan polos 20 e pico, 30, se as máis novas, tanto homens como mulleres, os máis moi novos, 18 e 20, costa lles máis, ainda están moito nesa edad juvenil que lles fai gracia, pero ainda lles costa un pouco. E despois, os máis maiores, si, hai algo de todo, pero máis ben pola treintena, 20 e pico, 30, e case todas as mulleres. E, bueno, e van máis comprar, pois eso, vibradores en plan para elas mesmas ou vai en plan regalos para despedidas de solteiras? Para regalar, normalmente, ou polo menos é o que me din, despois cada un é moi libre de facer o que queira, que a mí o que me interesa é vendelos, pero compran máis ben o barato para regalar,